Ola, que tal, como están? Nos supoñemos que, como a vostedes, a resgardo do temporal e preparados para analizar un día máis as noticias que deixa o día que ven revolto, como tamén ven revolta a actualidade. Por suposto, temos que comezar falando da operación Pokémon. Tras o levantamento parcial do segredo de sumario, seguimos coñecendo detalles sobre as escoitas gravadas por orde da xuíza Pilar de Lara. Hoxe, AGE e BNG pedían que se lles dea información sobre os contratos da Xunta co grupo Vendex, que está no centro desa suposta trama de corrupción que se está a investigar e na que hai xa máis de 100 imputados. Empezamos, por suposto, o que toca pola Pokémon, nunha xornada na que temos datos do paro. En xaneiro subiu en Galicia en 10.000 persoas, e nunha xornada na que se reunía a Xunta de Voceiros do Parlamento, que retoma a súa actividade. Haberá pleno a próxima semana. Nel non poderá exercer como deputada do Grupo Mixto Carmen Iglesias, que onte anunciaba a súa saída de AGE. Falaremos, por suposto, do que vai supor a creación dese novo grupo na Cámara e tamén dos movimentos que se están a producir con vistas, ca mirada posta nas eleccións europeas. Seguimos a espera de saber que alianzas pechan a nova BNG para intentar conseguir presenza en Europa. Destas e de algunha outra cuestión falaremos cos nosos convidados de hoxe, os xornalistas Virgilio Costas. Que tal, Virgilio? Benvido. Ana Peón. Que tal, Ana? Benvida. E con Mario López Rico, que é responsable de comunicación de Anova. Mario, encantada de que esteas aquí, por fin. Bueno, moitas gracias. Bueno, esperemos que esteas a gusto. Bueno, pois temos que empezar, como dicía, pola operación Pokémon. Volve a haber hoxe moitísimas reaccións en relación a esa investigación que se fai nos xulgados de Lugo. AGE e BNG, como dicía na presentación, piden toda a información sobre os contratos da Xunta con Vendex, por se houbo, que o que se está a publicar estes días, un pago de 40.000 euros a unha empresa dese grupo para enmarcar un barco. Bueno, decía Feijóo que se vai atender esa petición, e decía tamén que se vai estudar actuación por actuación para ver que conduta se lles exixe os cargos do PP que están imputados. E Besteiro dicía que non se fará nada, non se tomarán medidas contra os cargos do PSOE imputados ata que fale a xustiza. Onte abríamos a tertulia cas palabras do alcalde de Santiago, falando de que ten a conciencia tranquila, e tamén cas do voceiro nacional do BNG, Xavier Vence, pedindo a dimisión dos cargos imputados. Hoxe quería empezar cas declaracións que facía tamén ao Pazo de Raxoi o voceiro do Grupo Municipal Socialista. Facía Paco Reyes a diferenciación moi clara, dicía el, entre a imputación dun concelleiro socialista, neste caso Bernardino Rama, imputado no Concello de Santiago, o único do Partido Socialista, e a imputación dun concelleiro popular, neste caso o edil de Deportes Adrián Varela, que, como sabedes, segundo nos conta hoxe el Correo Gallego, supostamente presionou o grupo Vendex para que despedira a unha traballadora casada cun sindicalista do Concello porque lle resultaba molesto. Bueno, isto é o que decía Paco Reyes. Á volta comentamos. A diferencia é moi diferente de que non ten capacidade executiva a quen si a ten. Punto 1. Punto 2. É moi diferente unha petición, insisto, de unha empresa privada que solicita a que non está en goberno e, polo tanto, non pode favorecer unha empresa que diga se coñece a alguén que este no paro para poder traballar nesa empresa, a que un concelleiro no goberno pida que se despida, que se quede sin traballo a muller dun representante dos traballadores porque di que lles está molestando. Paréceme que é bastante diferente unha cuestión da outra. Bueno, aí quedan esas palabras de Paco Reyes. En entrar nesta cuestión concreta do Concello de Santiago, porque son máis os concellos implicados, salpicados por esta operación Pokémon, que pensades do que imos coñecendo, do que nos van contando estes días os xornais a contagotas, tras o levantamento parcial dese segredo de sumario? Efectivamente, habería que deixar falar a xustiza antes de tomar medidas. A ver, Ana, por exemplo. En primer lugar, das declaracións de Francisco Reyes, cando diferencia entre quen ten un cargo executivo e non o ten, non sei se se refire a Orozco, en Lugo, que é alcalde de Lugo, ten poder executivo, está imputado na trama Pokémon, non sei a que se refire. Que quero dicir con isto? Que a min sorpréndeme moito a doble vara de medir que ten o Partido Socialista. Eu creo que, en primeiro lugar, todo o mundo ten que ser intolerante coa corrupción, o que a fai que a pague, non? Pero neste momento estamos nunha fase de instrucción dun sumario onde hai que apelar á presunción de inocencia e deixar que actúe a xustiza, pero que non se pode facer en Lugo
Orozco, alcalde imputado, xustifica que medie el para a contratación dunha persoa por motivos, según el, caritativos, e por outra banda, o seu partido en Santiago está pedindo a dimisión de concelleiros do PP imputados na trama Pokémon. Non se entende. A mí sorprendeme tamén moito unhas declaracións que fixo esta mañán Santullano, tamén do PSOE, onde decía que o modelo de Conde Roa Espadas era a mafia siciliana. E sorprendeme moito porque no sumario o concelleiro do PSOE, Bernardino Rama, tiña o mote de El Padrino. Entón dices que a mesma correligionaria dunha persoa que aparece como El Padrino fale de mafia siciliana, eu creo que hai que ser un pouco máis coherente. Ou no tema, este tema en todos, como digo sempre, creo que o que hai que facer é, neste momento, deixar que actúe a xustiza e tomar medidas para evitar que se repitan estas situacións no futuro. Creo que o que cabe neste momento, que non tirase ti fixeche, ti dimite, ti... Non, que a xustiza tome as decisións que teña que tomar, que en función tamén desas decisións da xustiza, os partidos tomen as decisións que teñan que tomar respecto a esas persoas, mirar sobre todo de cara adiante a ver que facemos, que reformamos, para que non se podan repetir sucesos como este. A ver, Mario Virgilio, Mario, ti que pensas? Eu penso moitas cousas. Penso tantas que falar de corrupción hoxe e cos últimos datos que están aparecendo da opinión pública, da medición que se está facendo nos distintos estados da Unión Europea da corrupción, podía dar para mesmo para filosofar, se é que os católicos de cultura católica son máis corruptos que os protestantes e cousas dese tipo. Hoxe non, Pero centrándonos no tema da Pokémon, a mí pareceme que este tipo de macrosumarios teñen un problema, que é o de que non dan a resposta que ten que dar a xusticia, que é contundente, exemplarizante e rápida, por tanto. Estamos lo vendo, sí. Estamos vendo ademais que se está afectando a credibilidade das institucións, estáse afectando a uso presunto mal feito de fondos públicos e tamén se está falando da honra das persoas. Eu, aceptando, por suposto, porque é un principio básico da nosa cultura xurídica, aceptando clarísimamente a presunción de inocencia, eu penso que cando as cosas chegan a certo nivel, as persoas que están ou que estamos, porque eu teño sido tamén cargo institucional en algún momento, debemos de facer un sacrificio. Como ten feito algunha persona, moi dignamente, estou me lembrando ahora daquel diputado de Lugo do BNG, que se chamaba Fernando, que no momento en que se viu imputado, dimitiu. Pode ser que ao final resulte que algúns imputados, seguro que moitos serán inocentes. Pero nesta situación nas que nos estamos atopando agora de, como decía Xosé Manuel Beiras onte, creo, de berlusconización da vida política, de apariencia, ou polo menos sensación de corrupción sinalizada, por un lado hai que ir a fondo, hai que ir rápido, como decía antes, e desde logo atallalo, porque realmente podríamos ir ao fondo da cuestión, pero igual en outro momento eu quería decir unha cuestión de onde vexo eu que está o orixe de todo isto, pero... Bueno, unha primeira impresión está ben. Falaba Mario de que a xustiza ten que ser rápida neste caso, imos chegar ás municipais con isto en riba da mesa, non? Porque quedalle moito a este asunto. O problema é que non cheguemos con isto en riba da mesa, o problema é que vamos, na maioría dos casos, creo que vamos a chegar cos mesmos candidatos, non? No, eu quero filosofar un pouco, collendo ao invite de Mario, non? En primeiro lugar, eu creo que as responsabilidades que se están que se van a determinar aos xulgados se hai responsabilidades ou non, inda que eu pronostico que moito das cousas que se están contando van a quedar en nada, non? E que non vai haber probas suficientes para condenar, sendo condenables, porque non vai haber probas, e noutras eu creo que hai cosas que se está contando que non pasan do chascarrillo, non? Dito isto, tamén creo que algúns políticos, ao marxe de que resulten absoltos, non aguantan a luz pública de algunhas conversacións que se están poñendo a luz, que figuran no sumario, porque hai conversacións que non son éticamente defendibles e que eles, ao marxe de que haxa unha penalización judicial,
eu creo que éticamente non aguantan seguir no seu posto, non? É a miña opinión, non? E despois, eu creo que isto hai un problema social, é dicir, o 95% dos españois cree que a corrupción, non que existe a corrupción, que a corrupción é generalizada. E aí estamos a par de Italia, de Grecia e de Lituania. É dicir, moi por arriba incluso de Bulgaria, que nos parece sempre que poñemos como un exemplo de mala xestión. Bueno, pois estamos moi por arriba de, según os datos feitos públicos pola Unión Europea. Aquí temos un problema social. E un problema social porque, igual que os políticos se corrompen, hai unha sociedade, primeiro, predisposta para a corrupción, para pedir favores, para tolerar os favores e para seguir con este entramado, e as empresas sí, pasa yo mesmo. E as empresas, algunhas conocen que perden un contrato público porque xa estaba adjudicado de antemán, outras aceptan participar, porque tamén, é dicir, se non aceptan iso, van a quedar sin un posible cliente, e en tempos de crisis, moito máis, non? É dicir, porque eu creo que isto... Despois, hai outros elementos que sí quero tamén destacar, no? Que hai un certo cinismo, bueno, primeiro un cinismo dos políticos, cando algún se atreve incluso a teorizar, admitas a palabrexa, de o que é o novo caciquismo, non? Xestión de cercanía, que xa me parece tremendo. Pero, pois, socialmente tamén hai un certo cinismo, non? Porque queremos políticos, un sistema político, a democracia, que eu creo que non hai que poñela en almoneda, pero o que si está claro é que isto, o funcionamento dos partidos e dos políticos ten un coste, e o que hai que facer unha financiación clara e transparente, porque non a vela se está dando paso á corrupción, e ese problema non se está atacando, porque, é dicir, os partidos políticos necesitan recursos para poder funcionar, e eu creo que este problema está na raíz de toda a corrupción política que hai e administrativa que hai en España, non? Porque se houvese unha financiación transparente, pois se podría avanzar. Dito, e concluyo, eu creo que toda esta instrucción que fixo a xuiz Pilar de Lara, gran parte vai quedar en nada, pero eu creo que sí que tamén serviu de abonazo, de chamada de atención para dicirnos hasta que punto tiñamos tan interiorizada a corrupción e que, bueno, posta nun sumario éticamente non se pode soster, non? E eu creo que, pois, ao mellor quedará en nada, igual que a Operación Nécora fai anos, o que fixo foi poñer un problema que era o narcotráfico sobre a mesa e que a partir de aí se foi avanzando e se foi castigando socialmente o que era unha actividade prácticamente admitida e que agora está reprobada, pois eu creo que a mellor Pilar de Lara vai facer ese servicio á sociedade. Non sei se cesarán ou non, pero as conversas telefónicas, dende logo, seguro que son moito máis prudentes, non? A lo menos. A ver, Ana ou Mario, non sei se Mario quería tamén apuntar algo por aí da corrupción. Varias consideracións. En primer lugar, o tema da berlusconización da sociedade. Eu non podo compartir eso porque creo que o tema de Berlusconi, pois que se trata sobre todo dun señor que a última acusación que tivo foi por ter relacións sexuais con unha menor, que o que máis trascendía dela, aparte de esas prácticas corruptas, era as festas que organizaba con menores. Creo que afortunadamente a sociedade española é moito máis madura, mesmo o seu sistema de partidos tamén é moito máis maduro, afortunadamente, que o que hai na sociedade italiana. Respecto a esta visión que hai da corrupción, evidentemente, a xente está alarmada e con razón dos casos de corrupción, pero tamén ao mesmo tempo estamos vendo que a xustiza actúa ante os casos de corrupción. Non se trata de unha corrupción institucionalizada, como podemos ver, non vou a citar nomes para que ninguén se ofenda, pero en países latinoamericanos onde hai prácticas habituais de mordida, non? É dicir, para calquer tipo de xestión a xente ten asumido que ten que sobornar. Aquí, afortunadamente, temos unha sociedade cuxas instituciones funcionan e un poder judicial que tamén, afortunadamente, funciona. É dicir, que sí, que hai casos de corrupción, pero tamén os hai en moitos países de Europa, temas de financiación ilegal de partidos políticos, pois Helmut Kohl en Alemania, que é un país normalmente que se toma como referencia, caeu por un caso de financiación ilegal do seu partido. En Francia, acabamos de ver que Hollande
o seu ministro de Finanzas tivo que dimitir porque tiña unha conta opaca en Suiza. No Reino Unido vemos que os deputados, claro, pero quero decir... O partido que goberna tamén está na casa e non dimite ninguén. No Reino Unido, no Reino Unido, que non dimitiu ninguén, sabes que hai 2 anos saltou un caso de corrupción nas dietas dos parlamentarios porque todos recibían milleiros e milleiros de libras que en vez de gastar en pagarse un hotel dedicábanse a darlle a amigos para que restaurasen as súas casas. É dicir, que a corrupción evidentemente existe tamén en outros países europeos. Por eso será que como española eu tamén digo moi ben, pareceme moi ben que a Unión Europea faga informes e nós tomaremos nota, pero corrupción tamén ten todo o mundo. O que se trata é, o que decía antes, o que se trata que ante esas situaciones se tomen medidas. Eu creo que as medidas que se tomaron no último Consello de Ministros de decembro, creo recordar que eran 40 medidas que supoñen a reforma, eu creo que de 15 proxectos de lei, pois que, por exemplo, prohibir as donacións de persoas xurídicas aos partidos, que teñan que comparecer os tesoreros dos partidos no Parlamento, que se prohíban as condonacións de bancos aos partidos políticos, é dicir, o que hai que facer, e se está facendo, é tomar medidas, como decía eu, que para no futuro sexa moito máis difícil que haxe estas prácticas. Pero eu, de verdade, esta imaxen de España como Italia ou como Grecia, de verdade, eu creo que non é xusta. Que hai corrupción e que os que o fagan, que a paguen, pero non somos Italia. A ver, Mario. A mí preocúpame pouco, sí que me preocupa, vamos, unha maneira de falar, me preocupa pouco, falando de corrupción, preocupa pouco a imaxe que teñamos fora, porque efectivamente haina en outros sitios e de outras maneiras. A mí preocúpame a que temos nós, e preocúpame sobre todo a falta de decencia e a falta de resposta ética a ese tipo de conductas cando se desvelan. Porque te citache, Ana, o tema de Coll, dimitiu. O presidente dimitiu. Aquí o presidente non dimite, ni se le espera. Porque se demostrou, aquí estamos, en este caso non hai ninguna acusación de financiación ilegal do Partido Popular. Vamos a esperar a que se demostre. Sí, por eso. Vale, cando se demostre, dimitirá. Xa o veremos. Non o creo, pero bueno. En calquera caso, eu simplemente dous apuntamentos. Que o que non pode... Estábamos falando que a justicia ten que ser rápida e exemplarizante. No momento en que vayan por o trullo 3 ou 4 alcaldes, se é que son culpables, e que os metan xa, e que os inhabiliten. Eu creo que en eso estamos todos de acordo. Pero que o problema é que van xa 3 anos de instrucción, máis ou menos, hai unha interferencia, pode ser benéfica a longo plazo, supoño, non o sei, da xudicatura nas institucións, pero que as ten colgadas no aire e con unha falta de afecto e de respeto da ciudadanía, respeto das institucións que ten un ingrediente perverso, que é pensar que todos son iguales, que as institucións non sirven para nada, eso é o que fai que logo pense que hai que aforrar en diputados, porque total para o que fan, ese tipo de cousas. Bueno, entón, pero non quería... E un segundo apuntamento, para mí un segundo apuntamento, e sobre todo cando estamos efectivamente en vistas a unhas próximas eleccións en ano e pico, donde esta situación de sumarios abertos xa públicos ou non vai estar aí presumiblemente sin que haxa ningún condenado, creo eu, tal como funciona a xusticia. Habría que darlle máis medios, pero eu quería ir ao fondo da cuestión. Por que pasan estas cousas aquí? Porque pasan dunha maneira específica, e eu creo que cando se fixo a reforma política, cando se aprobou a Constitución e, bueno, a democracia, e se empezou con un sistema de partidos, unhos parlamentos elegidos pola xente, bueno, cuestionable moitas maneiras moitos modos que se introduciron en moitas legislacións, pero houve un momento en que se fixo, digamos, unha mudanza política. En ese momento non se depurou a xudicatura franquista. Agora hai unha xudicatura nova que está intentando atallar ou remediar, creo eu, en moitos casos, en outros igual non, porque tamén hai sentencias, con perdón, bastante de coña, perdeus unha ocasión magnífica en aquel momento de que cando os partidos estaban virxes políticamente no xogo democrático, cando aínda non estaban tecidas as novas redes de corrupción, que as hai, a xudicatura
non atallou eso cando se empezou a producir, porque eran os xuíces que eran o franquismo sin Franco e todo eso. Ahora, cando a xudicatura reacciona, temos montadas unhas tramas moi difíciles de desmontar e que teñen unha gran influencia na vida da xente. Eu matizando o de no momento que tres ou catro cargos públicos vayan ao trullo, eu creo que xa non hai que esperar eso, eu creo que deben de os propios partidos os que den exemplo, non? É dicir, explicacións como de depende de si es de aquí ou es de allí, ou depende de si es los míos. É dicir, para remontarnos á historia, é dicir, había un concejal de Benidorm que hai unhas grabacións, que foi o primeiro caso así que se tapou de corrupción de partidos políticos en España, que foi o caso Naseiro, donde sale un concejal de Benidorm, un Talzaplana, dicindo, yo estoy en política para forrarme. Logo, esa prova se invalidou, pero ese señor chegou a ministro. É dicir, me da igual o partido no que estuvera, é dicir, hubo unha protección desos cargos, desas actitudes. É dicir, non se pode decir, hai que esperar a que a xusticia actúe. Sí, hai que esperar, non vamos a mandarlos ao cárcere, pero o que está claro é que políticamente hai unha actitud que é reprobable. E deben de ser os dirixentes os que deben exemplo. Pero espera que acabe. Hai xente que reacciona. O 95% dos españoles creen que a corrupción está generalizada. Podemos contar un caso perdón un segundo, que ven a conta que está dicindo o caso dun amigo meu, concelleiro dunha vila da provincia da Coruña, que era o concelleiro que levaba a policía local. Tuvo a desgracia de pinchar de noite e non se lle ocurre outra cousa que chamar ao coche da policía local a ver se o viñan a buscar, por favor, que quedara tirado na carretera ás 12 da noite, que pinchara e non tiña roda de repois. Ao día seguinte saliu iso na prensa e ao día seguinte, aos días, dimitiu. Porque fixo un mal uso dun ben público. E esas persoas hainas. Pero mira, concluyo. O 77% dos españois creen que a corrupción creceu moito nos últimos 3 anos. Eu non creo que crecera moito nos últimos 3 anos, porque os casos que se están ventilando son de antes. Sí. Sabe máis agora. Pero tamén hai un problema, que hai un cambio social. No ano 2006, a sociedade valoraba das empresas que tuvera, primeiro, boa oferta de produtos, calidad, servicios, e despois os resultados económicos. Se era unha empresa que ganaba moito ou ganaba pouco. Agora, o que se valora das empresas é, primeiro, os produtos, é dicir, se tú vendes un televisor en mal estado non te van a comprar, pero o segundo que valoran é a xestión, o que é a ética na xestión da empresa. Mais que despois o compromiso ca sociedade. O sea, cambiou o paradigma. E os partidos políticos teñen que cambiar Teñen eso pendente. Eso pendiente, e siguen con parámetros do pasado. E eu creo que cando xurden por aí partidos novos e están facendo un gran dano aos partidos clásicos, o sea, PP, PSOE, Izquierda Unida, en Galicia podemos engadir o BNG, pero están facendo os partidos clásicos, algúns solo por ser clásicos, inda que non teñan moitos casos de corrupción, pero siguen facendo dano, e porque teñen que adaptarse ás novas exigencias sociais, e a xente agora non quere corrupción. É dicir, eu creo que hai unha demanda da ética que eu saludo, claro. Sí, titulares, que temos que ir a publicidade. Sempre enredamos moito ca Pokémon. A xente é moito máis exixente tamén pola situación económica. A min pareceme moi ben que se exixente. E además eu penso que os políticos teñen que ser exemplares, teñen un plus de responsabilidade, pero ao mesmo tempo, retomando en parte o que decía Mario, o que non pode ser tampouco, creo, é que a xustiza abra casos que se prolongan durante anos, e eso de algún xeito está afectando tamén ao poder executivo. Se hai unha separación de poderes, de alguna forma tamén deben intentar acelerar o máximo posible os procesos. E tamén unha reflexión que poño sobre a mesa, que a mí sorprendeme moito. Normalmente un sumario ten que recoller feitos que se consideran delictivos, pero hai algunha serie de comentarios que sí, que para os xornalistas poden dar moito xogo, chascarrillos, pero non entendo moi ben. E lembro, para non falar do caso Pokémon, pois cando foi o caso Malaya, que unha das imputadas, Montserrat Corulla, salía a transcripción dunha conversa e decía, e despois el estivo 10 minutos intentando ligar con ela. Eso parecía no sumario, non? Eu creo que tamén estamos vendo sumarios que con unha serie de consideracións, eu non son xurista, tamén na Pokémon hai moitas destas. Pero
pero que a mí como ciudadana sorprendeme moito. É unha cousa máis moi breve, que temos que ir a publicidade. Pido media hora máis de programa, que non me chega. Virgilio decía que él creía que isto iba a quedar en nada. Pois pode ser, porque como ciudadana, claro, eu, por exemplo, vin cando foi a imputación do exministro de Fomento, José Blanco, porque intercedeu para que un amigo lle desen unha licencia, pois a min como ciudadana, pois parecíame que se un ministro chama a un alcalde para que agilice unhos trámites, que eso podía ser de algún xeito tráfico de influencias. O xuiz non o veu así. Por eso, E que fixo Ana Pastor indo a Panamá a negociar en nombre de SACIR? Evidentemente é o mismo caso. O que fixo Ana Pastor, creo que fixo moi ben, é unha ministra apoiando unha empresa. A marca España. Como que a marca España? A marca España en concepto etéreo. Aí o que estaba implicado... Ana Pastor, o que fixo foi... É un constructo. De volta a Pokémon, a ver... O que fixo Ana Pastor, remata foi sentar... Digo para equilibrar. Falemos de Panamá. Non. Ela simplemente pediu ás dúas partes que se sentasen e falasen. Non interveñu para nada máis. Empresa, non? Porque aí hai un Estado, pero non hai unha empresa. Na publicidade, a ver, rápidamente, titulares, que temos que publicidade. Creo que a diferencia a respecto do que pasaba, o que está pasando, é a especial indignación que ten a xente de como se está xestionando unha crise da que non é responsable. E de como ven que non chegan a fin de mes, que se fala de que podemos tardar 10 ou 15 ou 20 anos en volver a ter unha situación de empleo máis ou menos normal, por suposto moito máis precario e tal, e que os bancos xa están tendo beneficios gordos, ademais. Entonces, esa indignación da xente o que está facendo, efectivamente, que digan, bueno, isto ten que cambiar, o paradigma dos partidos clásicos non valen, eu creo que, efectivamente, estou de acordo que non valen, ou remudan, ou serán barridos por outro tipo de organizacións ciudadanas ou de partidos de novo cuño. Non o sei, porque a verdad que está todo moi en mantillas, non? Ainda. Bueno, se vos parece, facemos unha pequena pausa, Virgilio, non sei se che queda algo por comentar. Bueno, facemos pequeno descanso, que imos moi mal de tempo, a volta temos moito de que falar, así que pequeno descanso, collemos folgos e seguimos de contado.